Non deixe ser unha coincidencia, non, de que coincidira de presidente neste centenario. Son moi seguidor do Estradense desde pequeno, a miña familia é moi futbolera, meu pai xogou no Estradense, meu irmán xogou no Estradense. Xa había xogado meu pai, xa meu irmán empezou cando debía ter 10 anos ou así, entonces claro, era un aficionado máis, iba a veces no bus, a veces íbamos fora a velo, era un soño. Cando ti chegaches aquí a... Sí, no 71. A Estrada, no 71, foi xusto cando entrei eu na directiva do Estradense. Nunha asamblea, dixenlle ao Poto, por que non hacéis un equipo de juveniles? Tiña 18 anos, e ao mellor parece que quería xogar eu ao fútbol, e dixo, vou facer un equipo de juveniles, como cando eres pequeno levas o balón, dixo, eu vou facer un equipo de juveniles, e se tiño entrada aí. Ese foi o ano? Ese foi no 73. Daquela había Callobre, Sporting Estrada, eu cheguei a xogar nos dous equipos, e xoguei no Estradense Atlético, que chamaban daquela, non? Sempre fui un seguidor toda a vida de ir a ver o Estradense, tanto fora como na casa, e sempre nos picamos entre os directivos, falamos de Madrid e do Barcelona, e sempre digo que a min esos equipos, créeme que non me interesa, a min que de verdad o sinto no corazón e me pon nervioso é o Estradense. Bueno, eu creo que cando un empeza o que quere divertirse, non pensar, pero a realidade é que este é o equipo do pobo. Hubo lesións o ano que empecé, entonces xa empecé a xogar, entonces desde novo eu xa xogaba, que hai xente que lle costa un pouco máis. Logramos ascender de categoría, xogamos nunha terceira moi bonita. Bueno, foi un proceso que a realidade estivo bastante ben. Viña a ver os Estradense de vez en cando porque tiña un entrenador que me entrenaba no Valdoulla, que era Alfonso Sánchez, e viña a velo de vez en cando, e o ambiente xa me chamaba a atención. E era algo como ídolos, entre comillas, porque ao final vías o que o campo estaba cheo, que xogaban en erva natural, balóns bonitos, e iso chamaba a atención. É certo que tiven posibilidade de sair moitas veces do clube, a veces igual che pagaban máis, eu era algo que tiña moi claro, que aquí estaba comodísimo, tampouco tiña nivel para ir moito máis arriba, pero é certo que, bueno, podía haber xogado en outros equipos, é que nunca o pensei, e agora o de adestrarse aquí xa é como cerrar un ciclo, que, bueno, é un soño. Tiña unha colaboración en Radio Noroeste, un programa de radio que se chamaba Desde la Grada, e a mí ocurreuseme facer a elección do mellor deportista do ano de 1986, todo a través de cartas e de chamadas telefónicas, un ranking de mellor deportista. E ese, o premio ao mellor deportista íbamos a dar nun acto en Lennon que coincidía co 25 aniversario do Deportivo Estradense. Evidentemente, no ano 86 non podía ser un 25 aniversario. Enterámonos despois de que había nacido en 1925, o primeiro partido, gracias ás redes sociales, a hemeroteca e historia. Dixen, oye, metimos a pata facendo as bodas de plata. Como podemos disimular isto? E dice, bueno, pois son as bodas de plata desde que se federou o equipo. A entrega de premios foi en Lennon e o mellor deportista local foi Víctor Lompa. Bueno, eu recordo, creo que podo dicir porque me eligiron, era maestro dos nenos. E resulta que estaban chamando nenos. Entón, contestaba, e logo por qué? Por que mi profe? Por que non sei que? Chamou unha vez un neno, hola, que tal? Por que en botas? E o ese Ana aí por detrás, por Víctor Lompa, te está apuntando mamá, E aparte é un momento que eu creo que nunca estuvo tan ben o fútbol estradense, porque ahora nós este ano, como ben sabedes, collimos tamén o tema dos juveniles con colaboración ca escuela, está indo fantástico, creo que van a volver a ascender a Liga Galega. Tamén se lle dou unha volta ao fútbol base, eu sinceramente creo que o mellor momento o fútbol estradense en plan de fútbol base e primeiro equipo. Ao fin e ao cabo, por unhas cousas ou por outras modalidades de deporte que tiveron moito éxito na estrada, non tuveron esa trayectoria tan longa como está tendo o estradense, como pode ser o fútbol sala, o baloncesto, tal, que tiveron picos moi altos, pero tamén baixadas. O estradense non, ao fin e ao cabo sempre se mantuvo, a nivel de socios sempre foi a mesma masa, é certo que hai veces cando as cousas van ben que se gañan socios, pero nas épocas malas o estradense tiña 500 socios, igualmente. Entonces, bueno, de respaldo, respeto, tradición. Eu estou vendo na estrada neste momento que a xente está igual de implicada. Vas a calcar lado, vas a panadería, vas ao supermercado, todo o mundo xa fala do estradense, e a verdade este ano é increíble, porque sí que é certo que eu nunca vi tanta xente aquí no campo,
Eu creo que hai varios partidos que estamos sobrepasando máis de 1000 personas, que iso é increíble. É que fora están empezando a ter esa sensación de estradense, de seriedade, de club que é unha familia, club cercano, club que a xente, bueno, é que queren vir para aquí. Con respecto ao futuro, é moi difícil continuar todo isto que están facendo esta xente. Seguir ser capaces de que haxa un equipo competitivo, fixestes o máis difícil, sacar a xente das casas e metela no campo de fútbol, e ter un equipo que compite con calquera. Eso é un acierto total. Penso que podemos facer un ano moi bonito e penso que temos opcións reais de poder levar a cabo un ascenso que sería pois un logro importantísimo para o clube e para o povo, aínda que é algo moi complexo e esperemos leválo a cabo, pero bueno, se non se leva tampouco é un fracaso, senón que é un temporadón igualmente. O ano soñado, porque aparte dos resultados están salindo, están xogando xente da Estrada, entrenadores da Estrada, foi unha aposta que fixemos aí que a verdad que non nos pudo salir mellor. E a min a xente que me quere, pois eu doulle todo. Ese é o que me pasa a mí. E o estradense foi así. Doume eso, doume algo, e eu pois deille todo canto puden. Outro centenario habrá, eso fijo. O estradense non vai deixar de existir. Eso nunca.